Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nós Javier Piñeiro, que é o responsable do Centro de Desenvolvemento Local de Vilanova de Arousa. Bos días, Javier, gracias por vir ata aquí. Bos días, gracias a vos pola convite. Bueno, o CDL acaba de cumprir 9 anos de vida. Quería que me comentaras un poquinho como comezou. Pois o Pazo foi comprado polo Concello de Vilanova en xaneiro de 2010. Son 38.000 metros cuadrados de extensión, con as dúas edificacións principais, e foi comprado por 1.085.000 euros, e en outubro do 2015 a Xunta de Goberno local creou o Centro de Desenvolvemento Local e me nombrou a min responsable de levar a cabo eso. Empezamos con 2 aulas solamente, empezamos invertindo cursos moi demandados polos desempregados ou pola xente que estaba traballando para mellorar a súa condición laboral e profesional, cursos moi prácticos como aplicador de produtos fitosanitarios, que entón había un cambio de legislación e exixían unha certificación especial para aplicar eses produtos nas súas extensións agrícolas, e tamén desde aplicadores de produtos fitosanitarios ata impresión 3D, carretilla elevadora, manipulador de alimentos, patrón de embarcacións de recreos, cousas moi prácticas que foron enganchando a xente. E tuvemos bastante éxito ao principio e apenas 2 anos despois, no 2018, pois xa inauguramos a parte de arriba, a primeira planta, que foron 2 aulas máis, e iso nos deu opción a incrementar o número de actividades formativas, e xa no ano 2020 as antigas cabalerizas foron convertidas no que ora a Escola de Hostelería. O Mar de Santiago empezou a súa primeira edición no ano 2020, forma a 20 rapaces desempregados de Vilanova en cociña e sala, e se adaptarán esas instalacións para acoller unha sala de cociña e outra de cafetería e o comedor onde fan as prácticas os alumnos. Así que o balance nestes 9 anos non pode ser mellor, ides cada vez a máis. Non sei se pensades en seguir aínda ampliando máis, se é posible ampliar máis, porque supoño que é moito traballo tamén. Si, ampliar xa temos todos os espacios xa cubertos, e, bueno, que si estamos con novos proxectos para dar máis servicios, sobre todo no ámbito do emprego, da formación e do emprendemento. Sí, porque agora a última cousa que fixestes foi empezar tamén a apostar polo emprendemento, non? Contame un pouco que é o que se fai nese sentido. Sí, pois Vilanova é o polo de emprendemento e apoio ao emprego número 15 dos que hai en Galicia, abarca 27 concellos, unha zona moi amplia e moi dinámica das Rías Baixas, porque é toda a marxe sur e norte da Ría de Arousa, concellos das comarcas de Caldas, de Umia e Ulla, e tamén da Ría de Pontevedra. Están, para que te fagas unha idea, vai desde a parte norte da Ría de Arousa ata concellos da Ría de Pontevedra, como pode ser a propia capital Pontevedra, Marín, Bueu ou Soutomaior. E é unha zona moi dinámica. Actualmente temos 2 técnicas. Empezou Yolanda Brea, que é unha técnico cunha sólida formación no ámbito da empresa e do comercio, e para reforzar ese servicio, desde hai unhas semanas está Arancha tamén, que son 2 técnicas e que levan actualmente máis ou menos sobre un 100 de proxectos xa, que empezou o 13 de novembro pasado e en pouco tempo está totalmente consolidado e é un dos polos de emprendemento máis dinámicos que hai en toda Galicia, dos 15 que existen. Entón, como sería, por exemplo, unha persoa que queira emprender, achégase ata vos, e vos que facedes para axudarlle nese sentido? Sí, en principio pode ser con unha idea de proxecto ou xa con un proxecto iniciado que quera expandir ou que quera mellorar a súa función económica e empresarial, e tamén pode ser emprendedores que veñan cunha idea de negocio, aí se lles plasman máis ou menos as posibilidades que ten, as alternativas que hai, as distintas formas xurídicas que hai, como se pode enfocar o proxecto hasta que se plasma xa nunha realidade. Pode ser xa unha idea ou ben un proxecto xa en funcionamento que quera internacionalizarse ou expandirse. E unha vez que xa o poñen en práctica, vos seguides tamén apoiando, dando cobertura? Sí, hai unha labor de tutoría, de seguimento, con personal especializado na rede de polos de emprendemento, que fan que haxa un balance bastante positivo de ideas que se converten en empresas xa desenvolvidas. E sobre o tema dos cursos, quería te preguntar cal é o máis, dirías ti, o máis exitoso? Ese que sempre repetides porque a xente sempre vai, sempre enche todas as plazas? Sí, hai cursos que son moi demandados tanto por desempregados como por traballadores, como pode ser o simple de carretilla elevadora ou unha grúa autocargante ou mesmo caixeiro repoñedor para supermercados, ou manipulador de alimentos que fan falta desde para traballar nunha conserveira ou para traballar en calquera posto de hostelería.
e eses son cursos que organizamos todos os meses e teñen moi boa saída. Cal sería o que ten máis saída laboral, digamos, o que está máis demandado ahora por parte das empresas que están pedindo moito ese tipo Pois de atendendo formación? o perfil empresarial que temos aquí na comarca, que son empresas, por exemplo, do ámbito do viño, do ámbito das conservas ou do marisco, o sea, para traballar aí pues, necesitas pues, eso, ter un carné de manipulador de alimentos ou fitosanitarios ou carretilla elevadora, mesmamente. Logo, despois temos outros que son máis reglados, son unha formación reglada que duran varios meses. Por exemplo, agora temos un que é de comercio exterior e marketing que dura 768 horas e que remata o próximo 15 de setembro. E tamén temos outro de seguridade informática que son 518 horas e remata o próximo 30 de xuño. E son cursos con personal moi especializado para xente xa que son de nivel 3, co cual se require unha formación para acceder a ese curso, e son cursos AFD, son cursos dirixidos prioritariamente a persoas desempregadas, pero tamén poden facelos os autónomos ou as persoas empregadas por conta allea, sempre cando o seu horario sexa compatible co do curso. E logo vamos a empezar agora, o 2 de abril, un curso de operacións básicas de restaurante bar, que son 290 horas, e tamén pues, forma aos rapaces, bueno, persoas que vayan a facelo. Este en concreto é de nivel 1, co cual non se precisa nin a eso para poder cursalo. Despois hai 80 horas en prácticas nos diferentes establecementos de hostelería e un curso que está moi ben. O ano pasado tuvemos, pues mira, 15 alumnos e se colocaron como 12, insertáronse profesionalmente 12. E ese, pues, estamos agora na fase de recopilación de persoas interesadas para logo facer unha selección e empezar o 2 de abril. E logo despois temos o Obradoiro de Emprego Mar de Santiago, que é un pouco a xoia da corona que hai. Como te decía, empezaron no ano 2020 e ora é a cuarta edición e aí forman nas especialidades de sala e cociña a 20 persoas desempregadas e rematará o próximo mes de setembro. Son 9 meses de formación, salen moi ben preparados de aí, teñen ofertas de traballo para escoller eles e, por exemplo, ano pasado, alumnos que foron a facer unhas prácticas, bueno, unhas probas de selección a hotéis de 5 estrellas e foron seleccionados, o sea, salen cunha formación moi boa, tanto en sala como en cociña. Ti, se tuveras que decir a unha persoa ahora que estea plantexándose facer algún curso, cal lle recomendarías? Bueno, depende do perfil que teña, da súa experiencia laboral tamén, e das expectativas laborais de inserción que teña, no caso de que estea desempregado. E, claro, depende moitos da formación, porque hai algúns, como pode ser o de marketing e comercio internacional ou seguridade informática, que requiren ter un bacharelato, un FP2 ou equivalente, e hai outros, como pode ser operacións básicas de restaurante e bar, que sin ter a eso podes facelo. Entón, hai un abanico moi grande de cursos que facemos. Hai outros que estamos mirando para poder implementalos no futuro próximo e, claro, depende da situación personal de cada persoa. Ou mesmo que faga o curso de caixeiro repoñedor, que sempre é moi socorrido para sair ao paso e poder ter algunha oportunidade laboral nas cadeas de distribución que operan aquí na comarca. Sí, de feito, sempre hai ofertas dese estilo que vos colgades no vosso Facebook, que, por certo, é un Facebook moi exitoso, con 15.000 ou algo así máis de 15.000 temos xa seguidores. Colgades permanentemente ofertas de traballo e moitas delas son relacionadas con iso, non? Sí, bueno, para que te fagas unha idea do que é o Facebook noso, temos alrededor de 700.000 visitas cada mes. E desde que se publicou o 19 de outubro do 2015, desde que empezamos coa página de Facebook e co Centro de Desenvolvemento, publicaríamos alrededor de 45.000 ofertas de emprego, sempre do ámbito que máis ou menos tentamos abarcar, que entre Vigo e Santiago. Aí temos unha zona de influencia moi boa, temos a maioría dos nosos seguidores son da zona do Salnés, pero tamén de Santiago, de Vigo, e a veces te extraña que xente, por exemplo, de Tui, veña a facer a Vilanova un curso de carretilla. É dicir, eso porque chegamos a moi lonxe e, claro, eles igual non saben que eses cursos se poden facer en Vigo ou mesmo en Tui, pero como chega esa información a eses concellos tan alonxados, veñan aquí a facer a formación. De feito, só o 23% dos alumnos que se forman en calquer tipo de curso en Vilanova, no Centro de Desenvolvemento Local, son de Vilanova. O 46% son do resto dos concellos da comarca do Salnés
e o 31% son de fora da comarca do Salnés, sobre todo do norte da provincia de Pontevedra e o sur da provincia da Coruña. De idades, non sei se tedes máis ou menos. Sí, idades suelen ser máis ou menos de 25, 35 anos predominantemente e, bueno, tamén depende do curso que sexa. Por exemplo, hai algúns cursos como aplicador de fitosanitarios que é xente máis maior, porque recentemente, bueno, hai uns anos un cambio que obligaba a ter o carné de manipulador, de aplicador de produtos fitosanitarios e iso xerou unha avalancha de xente que tiña ganas de formarse. Pero, bueno, principalmente son xente que a mellor pues, acaba eso, que ten unha experiencia laboral corta, que quere reorientar a súa vida profesional por outros camiños e pues, se forma pues, realizando algún tipo de cursos desta índole. E como é o proceso para anotarse nestes cursos? Que coste teñen? Como hai que facer? Porque vexo que moitas veces directamente o mail que hai é o mail é o teu. Quero dicir, todas esas cousas chegan a ti, eres ti mesmo o que xestionas todas as persoas que se anotan. Anunciamos os cursos no Facebook, bueno, a parte dos cursos e das ofertas de emprego tamén facemos información pues, das axudas que hai a disposición dos cidadáns, que pode ser desde axudas para darse de alta como autónomo ou para reformar unha vivenda ou un tellado, todo este tipo de información témola tamén na páxina e no caso dos cursos pois hai un enlace privado que ti envías esa solicitude para facelo e nada, pues, se te convoca para asistir ao curso. Algúns son gratuitos, outros son cobrando e outros incluso te pagan. No caso do Obradoiro de Emprego, pois reciben o salario mínimo por participar. No caso dos cursos AFD, por exemplo, son gratuitos e poden ter hasta 250 euros máis ou menos de dietas en función de kilometraxe, en función de se teñen que conciliar con algún familiar, e hai outros que son de pago, como pode ser os de carretilla, manipulador de alimentos, etc. Para que tedes unha idea da variedade de cursos que hai, desde que comenzamos temos 30 especialidades diferentes que poden ir desde os que te acabo de mencionar hasta visual merchandising, patrón de yate, patrón de embarcacións de recreo, impresión 3D, etc. Claro, ahora supoño que as novas tecnoloxías estaredes tamén indo moi por aí, non? Intentando introducir cousas, non sei se drones ou cousas destas que me falas de impresión digital. Sí, tuvemos tamén moitos anos cursos de pilotaxe de drones e tamén fomos pioneiros en toda Galicia nos campamentos tecnolóxicos para escolares. No ano 2016 iniciamos a primeira edición, esta do ano 2025 no verán será a 10ª edición e veñen rapaces de toda a comarca do Salnés e de fora do Salnés tamén a formarse aí durante unha semana en todo o iniciación do que pode ser de robótica, de programación, de inteligencia artificial agora, de pilotaxe de drones, de impresións 3D, de creación de videoxogos, etc. Os rapaces se inmiscuyen aí nesas tareas das novas tecnoloxías e tuvo tanto éxito que foi necesario para que seguiran esa formación dunha semana no verán implementar no ano do 17 uns cursos extraescolares que van desde outubro hasta xuño, onde por 3 horas a semana se forman en horario extraescolar ali e amplían coñecementos desas materias que antes no verán pues, tuveron un coñecemento máis superficial. E despois como buscades os profesionais que impartan eses cursos? Como é ese proceso? A través de empresas, a maioría, pues, contactamos con elas e, por exemplo, cando foi o tema dos produtos fitosanitarios, pues, buscamos a que nos ofrecía mellor precio para que non salise demasiado costoso para os veciños e contactamos con elas e elas imparten o curso aí. E no caso de novas tecnoloxías está Ana Gándara, que é unha rapaza moi formada, unha docente de novas tecnoloxías e está a través da empresa Tanigua que contactou con nós. Bueno, temos bastantes iniciativas en común para que impartisen primeiro ese campamento tecnolóxico do verán, que foi un éxito extraordinario, agotamos todas as prazas, viña xente de todo entre Vigo e Santiago a facer ese campamento aí e logo despois, xa che digo, tuvemos que facer as clases extraescolares e pois sí que é unha das nosas referencias, digamos. Creo que tamén tuvestes en algún momento clases de inglés, non sei se pode ser. Sí, tuvemos clases de inglés para escolares e sobre todo tamén 3 edicións para comerciantes hosteleiros, que hai un repunte moi grande do turismo internacional en Vilanova, tanto comerciantes como hosteleiros pues, nos pediron que organizásemos algún tipo de inglés básico para dirixirse a eses potenciais clientes estranxeiros e tivemos 3 edicións para comercio e hostelería
de inglés básico para atendelos. E tamén tuvemos clases de inglés para escolares. E de conversación tamén para un nivel avanzado con uns profesores californianos. Claro. Sí. Que iso é o máis importante, falar con xente nativa, non? Claro. Bueno, como ves, hai varios niveles de iniciación e logo xa máis avanzado. Pues sempre estamos meténdonos en cousas novedosas para, bueno, dar satisfacción á xente e que o centro siga funcionando mañá e tarde, que é o que está facendo desde o primeiro día. E xa para ir rematando, quería che preguntar para ti a nivel persoal este traballo que supón, porque supoño que é bastante gratificante axudar a xente a buscar un futuro mellor, a buscar unha inserción laboral, non? Como vives? Sí, claro, home, é o máis bonito que hai axudar a xente a que encontre o seu camiño e o seu lugar no mundo laboral e temos axudado a moita xente e iso é moi gratificante para unha administración pública, claro, por suposto. Logo hai outra cousa que me gustaría comentar tamén, que é moi importante, que no Centro de Desenvolvemento Local tamén temos unha oficina de asesoramento para os empresarios e emprendedores que queren instalarse no polígono de Baión. Temos 36 parcelas de suelo industrial que ocupan 105.000 metros cuadrados, están todas xa vendidas, de las 36 só falta unha por vender de 4.970 metros e o resto que son uso comercial, estamos agora negociando coa Xunta, está moi avanzado o proxecto para convertir os 47.200 metros cuadrados de solo terciario ou comercial en suelo industrial. Serían 21 parcelas con eses 47.200 metros que nos próximos meses, actualmente está na Xunta, falta por aprobación provisional, despois habrá unha etapa de formulación de alegacións e resolución desas alegacións e logo xa sería unha aprobación definitiva para que eses 47.200 metros de solo terciario ou comercial pasen a ser o solo industrial. Hai moitísima demanda, hai moitos empresarios que acuden a nós, temos como 60-70 consultas desde que empezou o polígono que lle ofrecemos información para que a través de nosa cheguen a SEA, Suelo Empresarial del Atlántico, que é o que xestiona a compra de parcelas. E actualmente estamos esperando a que a Xunta definitivamente pase ese suelo terciario ou comercial a industrial e aí son 47.000 metros cuadrados que van a xerar moitos empregos e moitos recursos tamén para o Concello de Vilanova. Non sei se sabe que empresas poden ser as que se instalen aí. Hai moitísimas, veñen moitísima información de todo, desde conserveiras hasta talleres ou empresas de distribución, hai moitísimo, son, xa te digo, sobre 60-70 consultas que temos realizado aí, que veñen a nós e nos os rediriximos, informamos, asesoramos e logo despois teñen que cumplimentar a compra da parcela con SEA, que é o órgano xestor dese polígono. Bueno, xa, por último, non sei se recordas algunha anécdota, se tes algunha anécdota, algunha persoa que che dixera, bueno, pois mira, fixen este curso no CDL, agora estou traballando aquí, Sí, eso é moita xente, sí, é moi gratificante que veñan por ali, que te digan, bueno, pois gracias a este curso de caixeiro que fixen, pois agora estou traballando no supermercado, puden ter fillos, puden facer a miña vida personal e todo, e é moi gratificante cando tes eso. Bueno, tamén temos unha cousa moi importante que me gustaría recalcar, que temos un convenio desde marzo de 2018 con COGAMI, onde aí entre o Concello e o COGAMI fixemos un convenio para que o Centro de Desenvolvemento Local fose un punto de información, asesoramento e formación para toda a comarca do Salnesio o norte da provincia de Pontevedra. Entonces veñen persoas con discapacidade a formarse aí, fixeron varios cursos e é unha cousa tamén moi interesante axudar as persoas con discapacidade a que podan tamén ter o seu lugar no mundo laboral. Sí, porque ademais as empresas tamén cada vez, por sorte, cada vez lle dan máis cabida tamén no mundo laboral. Bueno, pois Javier, moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, que sigades con estes cursos, animamos a todo o mundo a que se anote, porque xa vedes que hai moita variedade de cursos. E nada, seguiremos pendientes de todo o que fagades nese Facebook. Pois sí, pois aí estamos. Moitísimas gracias. Nada, a vos, moitas gracias. Gracias a vostedes por estar aí e vémonos na próxima entrevista.